tenga palabra. Ben, señor Rueda, cando vostede di que mire no Banco de España, eu leo o texto refundido da Lei de Caixas de Galicia, artigo 5.b, vixiar o cumprimento por parte das caixas da súa función económico-social de acordo cunha adecuada política de administración e investimento do aforro privado. Competencias da Consellería de Facenda. Artigo 81. No marco das bases aprobadas polo Estado sobre a ordenación de crédito a banca, de acordo coas directrices da Xunta de Galicia, a Consellería de Economía e Facenda exercerá as funcións de inspección das caixas de aforro domiciliadas en Galicia sen prejuízo das funcións que lle correspondan ao Banco de España. 83. A Xunta de Galicia, a través da Consellería de Facenda, controlará o cumprimento por parte das caixas do conxunto das normas legais que lle son aplicables, tanto as de carácter básico como as de complementarias e desenvolvemento que se establecen neste texto refundido. Eu nunca neguei as responsabilidades do Banco de España. Confúndese de rival, eu creo. Pero vostedes non tiñan competencias. ¿Esto qué es, señor Rueda? ¿Esto qué es? Esto é a Lei de Caixas Galega. ¿Qué fixeron vostedes? ¿Fixeron alguna acción mientras estaban comercializando esta, que según vostedes son estafas, as preferentes y subordinadas? ¿Qué fixeron? Non fixeron nada, miraron para outro lado. Despois me fala vostede da Comisión de Investigación. Xa dixemos que a intención do Partido Popular é que fora un paripé. E o tempo nos está dando a razón, señor Puy. Pode chivarlle o que queira, non hai problema. E o tempo nos está dando a razón. É un paripé, porque non ten a intención de depurar responsabilidades políticas. Na arbitraxe resolveuse o 20% dos casos dos estafados. Do montante de 1.800 foron 465 millóns de euros. Por certo, menos que en Bankia e que en outras caixas de aforro. Funcionou peor o arbitraxe aquí, a pesar de todos os recursos, que en outras comunidades autónomas. Bastante peor. E, por último, vostede non me contestou por que o Partido Popular reprimiu con denuncias falsas os preferentistas que reclamaron e viñeron a semana pasada a reclamarnos que sigamos con este tema no Parlamento. Nós non controlamos os tempos electorais. Grazas, señor Sánchez. Señor Sánchez, rematou o seu tempo. Señor Sánchez. Non queda gravado.